Esta é a nova imaxe que ofrece a Praza de Abastos do Concello de Meis. O espazo vende someterse a unha renovación completa, a actuación máis vistosa, a eliminación dos antigos locais sen fiestras nin ventilación. Era un sitio oscuro e ademais casi inhóspito, por así dicilo, e que impedía que o mercado tuvera outro tipo de usos, non? Nos desfixemos de esos locales e o posto de flores que hai constante se puxo a un lado do mercado, deixando o espacio interior aberto. A actuación supuxa ademais a posta a punto do conxunto do mercado. Se remodelou o tellado, se lle puxo unha claraboia nova, se me tratou a madeira, se lle puxeron os suelos novos, se remodelaron completamente os cuartos de baño e bueno, toda a parte exterior. Como vistes, abrimos o mercado á praza, non? Que era parte do sentido que tiña, quedou como un espacio aberto. A intención do Concello é que neste espazo se poida compatibilizar a actividade do mercado con outras iniciativas e eventos culturais. Os sábados, por suposto, pola mañá sempre vai estar ocupado por Mercado de Abastos, que o que é, pero, por exemplo, este próximo sábado pola tarde vamos a ter unha actividade, vamos a inaugurar como outro espacio distinto, un espacio de usos múltiples con un concerto, e está pensado para o futuro, pois cada vez que hai un evento, pois que teñamos que alquilar mellor, por exemplo, unha carpa, pois evitar ese custo para o Concello e que se poida desempeñar a actividade aí dentro. Ao mesmo tempo que se realizaron estes traballos, executouse a obra de mellora deste acceso á Praza do Mosteiro, unha bella demanda que ven resolver os problemas de enchentes que se rexistraban todos os invernos. Agora o que fixemos foi un convenio ca Diputación. Nós como Concello o que fixemos foi a canalización das augas a través dunha serventía que hai hacia baixo, na que todos os veciños e veciñas propietarios colaboraron dando a súa autorización para que pasáramos os tubos, e a Diputación fixo o resto da obra, o pavimentado, como podedes ver, o enlosado. Pendente queda polo de agora a reforma deste outro acceso á praza. O Concello conseguiu xa 50.000 euros da Deputación pro proxecto. Entón, bueno, pois xa vamos a adxudicar a contratación dos técnicos, non? Que van a elaborar o proxecto, e por o ano seguiremos optando outras subvencións para mellorar a rúa. No mercado tamén está pendente a instalación de toldos para protexer os vendedores do sol e a chuvia, unha eiva que será resolta axiña.